Pasadas as 6 da tarde, o 112 recibía o aviso dun accidente na contorna do río Tambre. Un home duns 40 anos caera dunha altura duns 9 metros mentres practicaba escalada, nunha zona de difícil acceso. Ata o lugar desprazáronse varias dotacións dos bombeiros de Boiro e Ribeira, o GES de Noia, a Policía Local e a Garda Civil, e tamén unha ambulancia do 061. Cando chegaron á zona os bombeiros, o home xa estaba a ser atendido polo persoal sanitario, queixándose dun forte golpe na zona lumbar. Cando chegamos ali xa estaban con ela médicos do 061 e o Servicio Municipal de Noia, estaba con dores de espalda, que movíase con moitísima dificultade, estaba consciente, eso sí, pero bueno, que tiña bastante dor, entonces hubo que trasladala na camilla, sendo porteada polas persoas que ali estábamos. Unha vez inmobilizado, o ferido foi trasladado en Padiola polos servizos de emerxencia. Un operativo complicado que se prolongou máis dunha hora debido ás dificultades orográficas do terreo. Tras falar cos médicos, decidiuse que a mellor opción para poder sacar a persoa de onde estaba era porteándoa coa camilla, xa te digo, 1,5 km hacia onde tiñamos os vehículos para poder ser trasladado en ambulancia. Tarefa complicada, era 1,5 km, zona moi estreita, dificultosa, camiño malo. Nos últimos anos este tipo de accidentes están a ser máis frecuentes do habitual, polo que os equipos de emerxencias recomendan extremar as precaucións para evitar na medida do posible estes incidentes. Sí, son bastante habituais nesa zona accidentes en diferentes partes do sendeiro. E, bueno, hai que recomendar que a xente teña un poquinho de precaución cando vai a esa zona, porque, xa te digo, tanto aí no sendeiro do Tambre como no río Pedras, pois é habitual que teñamos que facer rescates de persoas.